Velas, túnicas moradas e pez descalzos volveron ser un ano máis os elementos rechamantes da estampa que ontes se resistou unha pobra. O pano de fondo constituían as miles de persoas que abarrotaron a localidade para roupar ao adivino nazareno no seu desfile. Foi como sempre o mellor colofón para o cartel estival de citas lúdicas. Nise que era o sol quixo faltar e tras unha semana de intensas choivas non só apareceu senón que deixou en barbanza temperaturas por encima dos 25 graus. Resulta difícil determinar o número de... Resulta difícil determinar o número de persoas que onte quixeron mostrar a súa devoción cara ao santo pobrense. Había quen dicía que a afluencia era menor que noutras ocasións, mentre que outros aseguraban que se trataba dunhas das edicións máis concorridas. O certo é que veciños e visitantes chegados en coche ou nos 207 autobuses que aparcaron na zona portuaria colapsaron dende a primeira hora a igrexa do Caramiñal e os seus arradores para participar despois nunha procesión que se prolongou durante máis de dúas horas. Integraban o núcleo desta comitiva as autoridades capitaneadas pola conselleira Beatriz Mato, o senador Torres Colomer e o rexedor local, os membros da banda da Escola Militar de Marín e os sete cadaleiros que precedían ao santo. O momento máis emotivo tivo lugar, como é tradición, cando imaxe chegou á altura da covecha. Alí a marea humana fixou un alto no camiño e baixo o estrondo dunha impresionante traca de bombas, decenas de devotos intentaron tocar ao nazareno ou pasar pola súa túnica infinidade de objetos persoais concluída a procesión das mortaxas e a misa posterior, a topar mesa nos locais hosteleiros da vila converteuse nunha difícil misión. As celebracións en Honrado Nazareno continúan hoxe na Pobra cun programa que inclúe a instalación de xogos hinchables para os nenos a partir das 11 da mañá na Praza Segundo Durán. A verbena a cargo da Olympus é unha sesión de fogos artificiais e acuáticos a medianoite.